Continúa o malestar entre os empresarios de Ribeira pola situación arredor da ampliación do polígono. A patronal ribeirense apunta ao concello como o principal culpable do bloqueo na compra das dúas parcelas, asegurando que só falta a súa firma para facelo efectivo. O polígono industrial de Ribeira e a súa ampliación levan meses sendo obxecto de disputa entre a Asociación de Empresarios e o Concello. A patronal acusa ao Executivo local de non querer apoiar o desenvolvemento económico da vila coa adquisición de dúas novas parcelas. Na tarde de onte celebraron unha reunión entre os socios para debater e actualizarse sobre o estado do proxecto. O seu presidente asegura que se atopa no mesmo punto dende hai varios meses, apuntando ao Concello como principal culpable. Trasladámoslle esas excusas ao empresariado, pero bueno, o empresariado tamén ao fin e ao cabo nos transmite xa un pouquiño a incertidumbre de que é o que vai a pasar co polígono, se ao final pois este Concello vai levar adiante ou non. Sabemos casi que hai un ano que tivemos unha reunión, volvemos a ter outra reunión para trasladarlle toda a información e máis ou menos estamos un pouquiño na mesma textura que estábamos antes de levar a cabo o ano pasado, non? Nós estamos convencidos de que realmente ao final o Concello pois comprará esas dúas parcelas, pero bueno, que tamén trasladamos aos empresarios que hai que ir un pouquiño a expensas do que o Concello vaya decidindo, pero bueno, nós vamos a seguir insistindo, xa o que tamén os empresarios nos trasladaban a nós, que temos que seguir forzando e apostando para que o Concello compre esas dúas parcelas. Afirma, ademais, que agardaban a avanzar no proxecto logo do encontro coa conselleira de Industria. Con todo, Francisco Martínez di seguir igual pasados xa 4 meses. Nós creemos que xa en abril, desde enero, son 4 meses, eu penso que o Concello debería se de implicar un poquinho máis, nós estamos abertos a que eles no que necesiten por a nosa parte, nós lle aportemos, en ese sentido pois seguimos tratando de que o polígono pois sea xa un proxecto xa definitivo, porque a verdade que xa non queda outra opción máis que leválo a cabo. Nós queremos que o Concello quere, pero bueno, teóricamente si non los está facendo, a ver se realmente ao final pois non lo traslada á práctica. Algúns membros da patronal, descontentos coa xestión municipal, comezan a desentenderse do proxecto relativo ao polígono. Ademais, non é o único no que o presidente dos empresarios observa faltas na xestión do Concello. A variante é outro dos campos no que os empresarios exixen maior eficiencia. A situación que a día de hoxe actual estamos pendentes de que o Concello quite, digamos, o informe da variante, que a día de hoxe non sabemos ainda nada, xa desde diciembre que xa decían que xa estaba efectivo ese informe, mas que non era favorable. Seguimos igual tamén a esperas de que o alcalde nos traslade ou presente esa documentación para saber despois tamén unha posición que a asociación vai adoptar. Nós estamos tamén un pouquiño preocupados porque tamén vemos que os empresarios están como deixando xa un pouquiño esas ganas e esas inquietudes que tiñan para sacar o tema do polígono adiante e, bueno, pois en ese traslado dicímoslle que hai que ter un poquinho de paciencia e que, digamos, que en ese sentido, pois o Concello pois se aplique e se realmente sea efectivo.